Pois de novo estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Marta Giraldez, alcaldesa de Meis. Señora Giraldez, boa noite. Hola, boa noite. Antes de entrar, é obligatorio, antes de entrar no Concello de Meis, temos que ir a Madrid. Como valora o que lle toca no seu partido, a crisis un pouquiño política e sobre a presunta corrupción que está, lóxicamente, pois, sendo noticia cada día? Como valora os feitos desde o punto de vista social e político que é o que toca? Bueno, pois o valoro que creo como a maior parte da ciudadanía, non? O valoro con disgusto, con enfado, e, bueno, creo que o que ten que facer un partido político cando tristemente chegan estas situacións é tomar medidas, en este caso se están a tomar e, ademais, dunha forma contundente e rápida, e, bueno, a verdade é que o que desexamos como a ciudadanía que caia todo o peso da lei unha vez que finalice esa investigación, si se demostra, pois, o que parece que se está evidenciando todo o que se está sabendo, pois que caia todo o peso da lei sobre esas persoas. Eu o que quero que, pois, en este caso, a UCO e quen faga as investigacións correspondente que chegue ao fin, como tamén o quixen no pasado, cando se fixeron outras investigacións de outros partidos políticos, que se chegue ao fin e que caiga todo o peso da lei sobre as persoas que ostentando un cargo como ostentaron, tanto un cargo institucional como político, pois se corrompen e a verdade é que o que sinto como membro do Partido Socialista é vergoña e tamén enfado. E que recuperemos un poquinho a normalidade, non? Efectivamente, eu o que quero é que se fale do noso país, pois como se está falando en Europa, un país que vai ben económicamente, un país que adopta medidas, que socialmente se vive mellor e que se incrementan as pensións, que hai un salario mínimo interprofesional cada vez máis maior. Eso que quero que se fale deste país me dá moita vergoña, pois non só como alcaldesa, senón tamén como ciudadana, pois que se fale do noso país pola corrupción. Fai uns días, a Asamblea Xeral en Meis, de novo revalida vostede a responsabilidade e o cargo. Sí, a verdade é que sí, estamos nun proceso de renovación orgánico e, bueno, pois Meis é unha agrupación pequena, pero tamén a verdade é que é moi tranquila, non sempre adoptamos todas as decisións por unanimidade e, en este caso, as compañeras e os compañeros consideraron que se está facendo un bo traballo e que, bueno, pois que a dirección siga integrado polas mesmas persoas. Bueno, pois entramos de cheo en valorar o mandato, 2 anos vencidos e 2 por diante. Que hai de feito e do prometido, señora Giraldez, para os veciños de Meis? Bueno, pois estamos traballando pouco a pouco na senda no que veñamos facendo os 4 anos anteriores. Nós somos un goberno austero e o que tratamos é de solventar as problemáticas do día a día da xente. Eso en primeiro lugar, que nos temos que o que tratamos é de, cando se nos chama, pois problemas pequenos, pois darlle solución nun breve período de tempo e logo, pois o noso mandato se trata de ser un mandato social, un mandato de achegados á ciudadanía, de seguir medrando en saneamento, que creemos que é esencial e que era unha carencia moi importante no noso concello, e de tratar de mellorar a vida da xente. Nos creíamos que, bueno, pois que unha das eivas moi importantes no pasado mandato era que non teñamos un pabellón que se inundaba cada 2x3, o arranxamos. Logo consideramos que a escola infantil pois que tiña moitas carencias, que os nenos pasaban moito calor no verán, frío no inverno. Nos presentamos a unha subvención xa coa anterior Diputación e, bueno, que se finalizou o proceso agora e agora foi desde un par de semanas que rematamos esas obras, que os nenos están gozando dunhas instalacións maravillosas. Me comentaban hoxe mesmo que veu un inspector da Xunta e que decía que as instalacións pois, que son de 10. Pois eso, para nós como goberno, pois, para nós a verdade é que é unha satisfacción moi importante. E que queda por facer? Cales son estes 2 aniños así das 3 ou 4 cosas ou proxectos máis importantes? Bueno, pois temos moitos proxectos en riba da mesa. Un deles acabamos de asignar fai un par de semanas que a Presidencia da Diputación, pois o plan extraordinario da Diputación, que vamos a arranxar a rúa Igrexa, que é unha parte importante do núcleo do centro de Meis que estaba do Mosteiro, que estaba sin arranxar e que a verdade que era unha deuda histórica. Vamos a arranxar esa rúa, vamos a priorizar bueno, que os peóns podan camiñar con máis tranquilidade. Vamos a facer unha senda que a vai unir ca zona do Mercado do Gando, que ali está unha escola de música e moita xente vai camiñando. Vamos a seguir avanzando en saneamento e estamos solventando problemáticas pois, que viñan desde fai moitos anos. Pois, por exemplo, tiñamos un pozo en San Salvador de Meis, un pozo que era, bueno, de saneamento que non cumplía as condicións mínimas, que había malos cheiros, e este ano pois, decidimos dedicar parte do plan máis provincia a facer un bombeo para bombear a depuradora do Salnés e aí vamos a invertir preto de 100.000 euros que teño que dicir sempre que as obras se fan moitas veces cando a xente non lo facilita e en ese caso hai un propietario dunha parcela que nos cedeu gratuitamente pois, unha porción de terreo que precisábamos para facer esa obra. É dicir, nós queremos seguir avanzando
en, bueno, pues en que as zonas de Meis, os núcleos se conecten mellor, que a xente poida camiñar, non solamente no casco, sino tamén nas parroquias, e seguir avanzando en saneamento, que é unha obra moi importante, sin olvidar, sin esquecer, pues, servizos sociais, prestarlle axuda a xente cando precisa día a día. A min, cando a oposición de Meis me pregunta ides a gastar máis en servizos sociais, ides a gastar, vai haber que facer unha modificación de crédito, eu digo, pois sí, si cada vez temos máis xente maior a que lle temos que prestar axuda, pois o vamos a facer, claro que sí. Bueno, e dentro desto, pois, digamos que xa firmaron, ou polo menos o proxecto novo do Centro de Saúde, non? A Xunta axudicou, digamos, que o proxecto do novo centro? Sí, a verdade é que isto foi a semana pasada, cando saiu a través dos medios de comunicación, e é unha boa nova para o Concello. Si ben é certo que é unha nova tardía. No ano 2022, cando firmamos o convenio coa Consellería, nunha visita a Meis, o conselleiro dixo que en 6 meses estaría o proxecto xa para adxudicar. Chega 2 anos e medio, casi 3 anos tarde con respecto a aquela promesa. Logo viñeron as eleccións autonómicas, o mesmo conselleiro, agora non é, pero bueno, é deputado no Parlamento de Galicia, se acercou aquí á parcela de Parga a facer unha fotografía co PP de Meis e anunciaba que en ese ano tamén estaría licitado o proxecto, e 2 anos despois chega esa adxudicación. É unha boa nova, pero tarde. Aquí se trataba, en ese convenio que asinamos coa Consellería, de cumprir. O Concello de Meis comprou unha parcela, pese a todas as trabas da oposición, fundamentalmente do PP de Meis, que agora lle encanta facer fotos diante da parcela de Parga, pero no seu día puxo todas as trabas do mundo para que non se comprara, e a compramos gracias ao traballo do Concello e ao apoio mayoritario dos veciños e de veciñas do noso Concello. Nos fixemos todas as obras que tiñamos que facer, adoptamos de alumeados a parcela, é dicir, todas as partes dese convenio que tiñamos ca Consellería que incumbían ao Goberno de Meis se cumpriron nun tempo récord. Agora está en mans da Consellería, e eu agardo que para o vindeiro ano, cando saian os presupuestos da Xunta, o orzamento da Xunta, saia unha partida expresa que diga pois tantos millóns de euros para o Centro de Saúde de Meis. Mentres tanto, o compromiso non vai estar cumprido. E xa que estamos aí en Montemento, acaba de citar vostede o saneamento, como temos as sendas e as, digamos que, zonas máis ou menos turísticas, camiño a ruta da Pedra da Auga, ou a variante que lle toca e todo isto, como está? Bueno, pois a verdade é que en este momento a ruta da Pedra de Agua temos desbrozada desde fai un mes e pico, o mantemento se foi facendo constantemente, sacamos a licitación o bar, que agora mesmo se atopa aberto o bar na zona de recreativa de San Martiño, é dicir, todo está funcionando con normalidade. Tamén é certo que Meis é un concello moi grande, en este momento os meses de abril, maio, xuño son meses moi críticos en canto a limpezas, porque, bueno, chove, fai sol constantemente e a maleza medra, e, bueno, pois é certo que temos algunha das sendas, concretamente a do río San Martiño, que está pendente aínda de limpar, que se limpará nas vindeiras semanas, pero estamos tratando de atallar as zonas máis conflictivas de núcleos, bueno, de poboación, onde pasan coches e que sí é certo que a maleza nos come. Agora mesmo temos unha empresa que está desbrozando en San Martiño, estamos desbrozando con nosos traballadores en distintas parroquias, e, bueno, tamén nos cadrou xusto en este momento, en un momento máis conflictivo, que se nos xubila pois, o noso conductor do trator desbrozadora. Estamos cun proceso selectivo que en unha semana, pois xa vamos a ter, unha semana e media, vamos a ter xa a persoa que vai a sustituílo. É dicir que, bueno, que todo con traballo e con implicación todo vai a sair adiante, pero sí que é certo que agora nos gustaría estar en todos os sitios a vez desbrozando, é imposible, os medios materiales son os que son e os medios humanos son os que son, pero, bueno, chegaremos a este verán con todo desbrozado. E o Parque Acuático, ese gran proxecto para a comarca e máis que para a comarca, como está indo? Bueno, como sabedes, o Parque Acuático durante estes últimos anos, eu diría, pois, máis de unha década, tuvo pasos adiante, pasos atrás, e agora, desde fai máis de un ano, bueno, pois, comprou o proxecto un fondo de inversión. É verdad que eu teño que recoñecer que desde que están estas persoas ao frente, polo menos temos un interlocutor cada vez que surse un problema, como recentemente coas últimas tormentas hubo escorrentías, temos persoas coas que falar, responderon a nosas reivindicacións, porque o que está claro que o Concello non ten que estar solventando problemáticas de inundacións de camiños ou cando baixan esas correntías aos camiños, porque cando provén dunha obra privada, non? Neste caso, a obra é dunha empresa privada e non corresponde ao Concello. E a verdade é que sí, que están respondendo. E, bueno, eu agardo que se cumpran o compromiso que tiveron, non? E a nosa, o que nos transmitiron, a min mesma,
é que a idea é que para o próximo ano, para xuño do ano que ven, o parque acuático este aberto ao público. Bueno, a verdade é que están traballando, que se ven os avances nas obras, e eu agardo que isto sexa así, porque vai a ser moi bo non só para mí, senón para toda a comarca. Claro, un atractivo máis, non? É dicir, que a comarca é a principal comarca do noroeste de España a nivel turístico, pero este é un atractivo máis que non había, non? Exactamente, temos parques acuáticos, bueno, pues en distintas zonas, bueno, de Galicia e tamén de Portugal, pero aquí na nosa zona non había. Eu creo que aquí o que temos na nosa comarca é que todos nos complementamos. Meis non ten praias, non ten mar, pero sí que ten sendas maravillosas, por certo, e as mellores da zona, e agora complementalo con un parque acuático que vai a dar servizo pues, a toda a comarca, a toda a provincia, e a parte de Galicia, unha parte moi importante de Galicia, eu creo que é moi importante. Eu creo que se vai a falar máis do noso concello e que vai a ser un atractivo moi importante. E iso dará tamén un impulso ao turismo rural, non? A que se poidan abrir novos establecementos, e xa os hai de primeira man e de primeira categoría, pero que se poida ir movendo, non? Sí, efectivamente, xa os hai, e máis que están ahora mesmo en construcción, se están facendo alugueres, se están facendo cabañas, zonas de cabañas, e tamén hai moita licencia por aí? Sí, bueno, se están construindo xa varios, e tamén é certo que está vindo moitas persoas ao ver que o parque acuático avanza, propietarios de parcelas que as van a vender e xente interesada en compralas pues, para seguir avanzando. Entón, eso é moi bo para o noso concello, claro que sí. Bueno, e dentro da promoción turística, e se lle parece xa pechamos, empeza a campaña fuerte de... Bueno, fuerte non sei, porque fuerte casi todo o ano, non? Pero empezan as boas festas, non? Sí, nos estamos xa, efectivamente, estamos xa cos últimos flecos da nosa festa por excelencia, non? Que é San Bieito e a Festa dos Callos. Este ano vamos pola 33 edición, que xa son anos, e, bueno, estamos traballando en, bueno, xa se publicou fai uns días que leo cartel, ten unha festa, bueno, pues, para os nosos veciños e veciñas e para a xente da zona, non? Con verbenas, con actividades varias para todas as idades, desde actividades culturales, actividades infantís, e, bueno, e como sempre o domingo dos Callos, pues, un día de moita festa, de moita gastronomía e de moi boa comida, que estou convencida de que se o tempo acompaña vamos a ter a Plaza de España chea de xente. Aproveite e vende as outras festas, a do cabalo, a do non sei que. Sí, tamén estamos a traballar pues, ca feira anual. Que os de Noia veñan acá, que a mellor non veñen todos os anos. Non, a feira do cabalo é un atractivo turístico moi importante. Meis é un concello coñecido por a súa afición ao cabalo, e desde hai un par de anos que, bueno, pues que é certo que temos un grupo de persoas que nos axudan moito en organizala, pois está volvendo a resurxir despois do parón desde a pandemia, aí tiveramos un parón importante, e a verdade é que Meis durante todo o verán é festa, porque non solamente é a festa do cabalo, logo temos festas en todas as parroquias durante todo o verán, e logo finalizar o verán, pois teremos a Festa dos Viños, como sempre, na que tamén xa estamos a traballar, é dicir que estamos a punto de empezar unhas festas e xa estamos traballando nas seguintes, que son, pois eso, para outubro teremos Meus Viños, e xa que vai pola sexta edición, se non me equivoco, e tamén está garantizado un fin de semana tamén. E o enoturismo cada vez colle máis forza na zona, non? Sí, eu teño que decir que en Meis temos unhas adegas moi importantes, que ademais sempre van da man co Concello colaborando, e a verdade é que dá gusto cando pasas por diante dunha adega nesta época e a ves chea de xente que está visitando e que, por tanto, tamén coñece Meis. Polígono industrial, como está indo na parte que lle toca a Meis, e cale, digamos, que a futuro que necesidades ten Meis para potenciar, lóxicamente, a toda a industria e todo o comercio? Pois, desgraciadamente, Meis no polígono industrial de Barro non ten absolutamente nada por unha mala decisión do anterior goberno, que decidiu, no momento no que o polígono empezaba a andar, excluir os terreos de Meis do polígono, e a verdade é que pois é unha pena, non? Si que é certo que nós, desde que chegamos, pois o que fixemos é legalizar o outro polígono pequeniño que temos, o polígono das Covas, que, bueno, a verdade é que todo o mundo ahora me pregunta, oi, hai ali un cartel de que vai abrir unha nova empresa, pois eso é moi positivo para Meis, non? Pero, bueno, para poder facelo e que un polígono saga adiante, tens que facer o traballo, non é poñer o terreo e deixalo aí morto, hai que legalizar a situación, e en este tempo, pois a verdade é que eso non é fácil, e durante este ano o fixemos, e ese polígono industrial das Covas está medrando. É certo que sería o ideal que tuveramos moito máis, e en eso estamos tamén a traballar. Se lle parece, vostede era a anterior presidenta da Mancomunidade, como está facendo, como valora a xestión que está facendo o novo presidente e a nova Mancomunidade do Salnés? Bueno, eu sempre digo que a Mancomunidade do Salnés tamén na miña época funciona ben porque temos excelentes profesionais. A verdade é que o traballo de presidente o presidente casi máis un traballo representativo, onde que sí que é certo que tamén hai que tomar decisións en determinados momentos, non? O traballo que se está a facer en este momento é un traballo continuista co anterior en canto a turismo, e a verdade é que, bueno, pois ir ampliando campos é moi importante.
E logo hai determinadas cuestións, bueno, pues que sí que é certo que temos que falar, temos que reunirnos, como temas da xestión da auga, como temas de determinadas cuestións que nos incumben aos concellos máis pequenos, pero que sí que é certo que estes meses de verán son críticos, non? E o da auga, por exemplo, é un deles. Eu creo que aí todos temos que colaborar, porque que todo vaya ben, un verán coa comarca ateigada de xente, a verdade, eu sempre decía, cando era tamén o presidente, ten que haber moita sorte para que nada falle e que todo funcione dunha forma correcta, non? Logo, eso en canto político, logo en canto a xestión, en canto político, sigue habendo unha comarca bastante fracturada, bastante rota, froito daquela desafortunada moción de censura. Había moitas formas de facer as cousas e non facelas desta forma que se fixeron, e a verdade é que é unha mágoa porque vender comarca tamén é vender unión, e eso se deixou de se facer desde o último ano que eu era presidenta. Agora, cando acudimos a Fitur e a determinados eventos turísticos nos que se fala da nosa comarca, se ve unha comarca fracturada. É unha mágoa, pola nosa banda, a actual presidencia sempre tuvo a man tendida, no político, no personal, ten que decir que a relación é boa e ten que seguir sendo así, porque unha cosa non quita a outra. E bueno, a verdade é que é unha mágoa de que esa unión de comarca, non, que se vendía. Eu acórdome que íbamos, cando era a gala da Diputación, etcétera, que íbamos todos xuntos, incluso compartíamos vehículos e nos poñían como sempre. Eso se rompeu e a verdade é que é unha pena, porque eso tamén é vender a nosa comarca, non? Unha comarca unida. Casi medio ano, non? Non, vai máis de un ano. Vai máis dun ano xa. Digo, un ano. Sí, pero o certo é que... Non curan as feridas? Non curan as feridas desde o momento en que aínda non hubo unha xuntanza na que se tiveran consensuado cousas, se falaron unhas cousas e logo se adoptaron unhas decisións totalmente contrarias, e iso que xudou é fracturar un pouquiño máis. É certo que nós o que queremos, en este caso falo do meu grupo, dos meus compañeros e compañeiras, é que a nosa comarca funcione, e en ese sentido sempre vamos estar aí apoiando, claro que sí, pero con independencia das discrepancias. Eu creo que todos queremos que a nosa comarca funcione e vendela ben, porque que a xente nos veña a visitar deixa cartos e beneficios e a verdade e riqueza para os nosos veciños e veciñas, e nunca vamos a facer nada que perxudique eso. Bueno, se lle parece, estamos xa case rematando, pero me gustaría que fixera un pouquiño máis de fundamento non só na cita dos servicios sociais, non, para un concello pequeno, como están os servicios, canta necesidade hai, principalmente no SAF, no Servicio de Axuda ao Fogar, canta xente e como está respondendo e como pode responder o concello. Bueno, o concello pode responder dentro dunha limitacións que ten, que é o seu orzamento. O SAF é unha das eivas máis importantes que temos ao concello. Estamos respondendo de algo que non nos compete. A competencia sobre os servicios sociais non é dos concellos, é da Xunta de Galicia e tamén do Goberno do Estado. Eu non quero evadir responsabilidade. E os concellos nos supón unha sangría económica totalmente que non podemos afrontar. O mesmo nos pasa cas escolas infantís. O titular de que son gratuitas é moi bonito, pero que nas pagas son os concellos. Eu este ano tuve que explicar a moitas familias cando tivemos que trasladar os nenos da escola infantil por as obras e me dicen que non temos comedor e iso non lo pagan. E xo paga o concello, xo paga a Xunta de Galicia, xo pagamos os veciños e veciñas deste concello, os pagamos todos, non? Se non tiveramos que afrontar a parte do SAF e se non tiveramos que afrontar a parte das garderías, das escolas infantís, a de cousas que poderíamos facer os concellos. O que pasa que é unha parte moi importante para un concello como de Meis, máis de 300.000 euros gastamos no SAF e máis de 150.000 na escola infantil. Anualmente falo. Que de cousas non poderíamos facer? É certo que para nós é prioritario prestarlle axuda ás familias, pero tamén é certo que temos un orzamento totalmente limitado. Cando chegue a un punto, o seguiremos prestando, pero eso nos leva a modificados de crédito. É dicir, se a Xunta de Galicia asumira o 100% do que lle corresponde, non estaríamos nesta situación. Cantos veciños reciben o servicio? Pois moitísimos, máis de 100. E ademais algúns algúns por concurrencia competitiva, outros non, algúns temos que afrontar unha parte, outros temos que pagar o 100%, iso vai en función da capacidade económica dos veciños e veciñas. Pero 100 é é unha cifra moi importante. Sí, claro. E son 100 familias que teñen que estar atendidas que necesitan axuda. E que hai informes favorables que dicen que hai que prestarlle axuda ás familias. En fin, como se presenta o Brán? Que temos que pechar. Bueno, pois o Brán se presenta como un Brán tranquilo, un Brán, como decía, con moita actividade cultural e a verdade é que o que agardamos é que nos visite moita xente. A mí me encanta pasear pola Armenteira e ver xa teigado de xente, porque está a variante espiritual ateigada e tamén o que me encanta é que habla de establecementos, se abre algún e está a piques de abrir outros que lle den servizo a esa xente e que poidan
aloxarse no noso concello, concretamente na Armenteira, que é onde remata unha das etapas, e que se queden disfrutando do mellor que ten esta comarca, ou nunha das cousas mellores que é a Catedral do Salnés. Pois ten un minuto vostedes, señora Giraldez, para decir o que vostede queiro que eu non lle preguntín nesta edición de Falemos. Bueno, pois simplemente decir que vamos a seguir traballando como hasta agora, pois con responsabilidade, tratando de chegar ás cousas pois, pequenas, non? A mí me encanta, nós temos un grupo de WhatsApp no Concello que cando chaman e dice, oye, hai unha farola que falla, pois que se vaya xa hoxe, hai este problema que se vaya xa hoxe, esas cousas que se vayan facendo pouco a pouco todos os días ou cada 2 ou 3 días, que se lle dé pois, solución a pequenas demandas, que eu creo que é o que os veciños queren, sin desvirtuar que seguiremos apostando por concurrir a grandes obras e as subvencións, que a verdade que este ano pois casi o 90% das que nos presentamos as conseguimos, e iso quere decir que hai un traballo importante por detrás. Moi ben, pois moitísimas gracias, foi un placer compartir esta edición de Falemos con vostede. Gracias a vos. Hasta unha próxima ocasión, moitísimas gracias. Hasta a próxima. E moi boa noite. Isto foi todo o que nos deu esta edición de Falemos con Marta Giraldez, alcaldesa de Meis, con Ana Granja, portavoz do Partido Popular no Concello de Vilagarcía, e co alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores. Foron 36 semanas, 36 programas, 108 entrevistas que fixemos aquí nesta temporada. Hoxe acaba o mes de xuño, os martes do mes de xuño, e acaba para nós esta temporada, e empezará pronto a programación do verán e do verán nesta Santa Casa, e volveremos pois alá no outono, non? Unha vez que se acabe o verán. Agradecer, lóxicamente, a todos os invitados que pasaron por aquí polo seu tempo e as súas opinións, tamén aos patrocinadores deste programa que axudan a que haxa programas como este nesta Santa Casa, Transportes Galipor, JR Asesores, San Marcos Servicios Funerarios e Viña Almirante, e tamén, lóxicamente, o equipo de compañeiros, de técnicos, cámaras, realizadores, servicios informativos desta Santa Casa que fan posible que haxa programas como este. A todos vostedes, aí están os 30 e pico, 35, 36 concellos que reciben a nosa señal, que o cal quere decir que 650.000 veciños. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe.